Lembranzas, de Vitorino Abente y Lago. Eu sinto melancólico consolo cando despertan os recordos meus vendo a pena do paso e o alto bolo de Domingo de Deus. Pedra da Vela, Sala de Perello, así chamada porque en tempo antigo contan que dese alcume un xastre vello para coser ali buscaba abrigo. Os montes do Corpiño e o Pequeno, Furna da Rechinola e os Malatos, onde, cando era neno, xogaba cos demais os tumbagatos. A perigosa Pedra da Zabina, as pedras do Carreiro, as areas da Cova, Cruz, Esgueiro e a Fonte Pedriña. A Pedra da Valar, tan venerada, pois da Virxe da Barca o nome ten e onde ves a xente arrodillada que de lonxe a cumprir promesas ven. A Buitra, que de cote está bruando o Vilán, xigantesco penedal, que polo mar estense arredrando os tombos que lle tira o temporal, e outras lembranzas máis veñen á mente cando de bala co mar e romper vexo a Guieira, o Corpiño de Chorente e a costa da Merexo. De xeito que non hai no medio Muxía curruncho nin petouco que, sexa moito ou pouco, non me lembren os feitos do outro día, e dende que pisei a terra amada, de cote vendo estou, cos elos da miña alma soedada, os encantos do tempo que pasou.